O Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, en caso de que estemos de acordo, non temos ningún inconveniente, como sempre, en facer como fixemos as outras. O Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, conforme previsto no artigo 97 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desea levar ao Pleno Municipal a seguinte moción: para o seu debate en pleno e instar ao Goberno de España a corrixir o procedimento e os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para a asignación dos recursos do programa Next Generation para as iniciativas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible, permitir os investimentos na inmensa maioría dos concellos galegos que teñan menos de 50.000 habitantes. Para axudar a reparar os danos económicos e sociais causados pola pandemia do coronavirus, os dirixentes da Unión Europea acordaron un plan de recuperación que liderará o camiño para a saída da crise e sentará as bases para unha Europa moderna máis sostible. España vai recibir 140.000 millóns de euros, dos que 72.000 millóns van ser a fondo perdido. O Goberno Central presentou un plan de recuperación, transformación e resiliencia, no que dos dos seus eixos centrais son a transición ecolóxica e a cohesión territorial e social. A Xunta estima que para contribuir ao desenvolvemento de Galicia en igualdade de oportunidades se debe ampliar ao máximo a cobertura territorial dos investimentos destinados á recuperación fronte á pandemia. Galicia conta con as peculiaridades xeográficas e demográficas, entre as que destaca a dispersión territorial, que supón contar con máis da metade dos núcleos de poboación de España. Esta circunstancia implica unha maior necesidade de investimentos per cápita para deseñar e financiar os servizos públicos, incluídos os de mobilidade. E, por outra banda, está demostrado que un pequeno investimento no noso rural supón un enorme e importante beneficio para o conxunto do territorio e contribúe a fixar poboación. Tanto as entidades locais como as comunidades autónomas temos competencias moi relevantes en materia de mobilidade. Pese a iso, o Goberno reserva a maior parte dos fondos para os investimentos en materias da súa competencia. En concreto, as administracións autonómicas terán unha capacidade de decisión sobre o 9% dos fondos, o que en Galicia se traduce nunha cantidade moi pequena, 51 millóns de euros para a actividade da componente 1, plan de choque de mobilidade sustentable, segura e conectada con contornos urbanas e metropolitanos, que é a que concentra a maior necesidade de investimento. É evidente que con esta cuantía non é posible atender a demanda da sociedade galega nin acometer nos termos plantexados propostas transformadoras remitidas a través das manifestacións de interese para os fondos Next Generation. A Xunta de Galicia xa trasladou ao Goberno Central a súa preocupación pola asignación dos recursos do programa mencionado en relación coas propostas presentadas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible, a digitalización do transporte e comunicación. Galicia presentou de maneira justificada e detallada a través de 4 manifestacións de interese un total de 18 proxectos por un valor de 910,7 millóns de euros, dos que 12 son impulsados dende a Xunta de Galicia e 6 saen de iniciativa privada. Os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para os investimentos das comunidades autónomas e dos concellos non son equitativos cos previstos por o Executivo Estatal. Son moito máis restrictivos en canto ao obxecto de prazos, a non permitir os investimentos dentro de todas as súas competencias de mobilidade e porque, mentre o Goberno de España ten ata o ano 2026 para a execución deses fondos, o prazo fixado para os concellos e para as comunidades é o 2024, algo especialmente relevante e se ten en conta que moitos dos proxectos precisarían das autorizacións sectoriais, que vostedes xa saben o que iso supón. O que supón para os concellos para proxectos desta envergadura. Na derradeira conferencia sectorial de transportes, o Ministerio trasladou ás comunidades autónomas que os fondos europeos para a mellora da mobilidade e a digitalización do transporte deben ser investidos en núcleos de poboación de máis de 50.000 habitantes. Así se confirmou tamén na reunión bilateral entre o Ministerio e a Xunta de Galicia, na que se abordou a asignación dos fondos á nosa comunidade. É evidente que este criterio de distribución deixa a marxe do financiamento europeo extraordinario ao 97,8% dos concellos galegos. Deixar fora da posibilidade de formular proxectos transformadores a maior parte do territorio galego non parece xusto nin coherente dende o punto de vista do reto demográfico nin dende o punto de vista ambiental.
Dado o restringido do financiamento para os concellos e para a Comunidade Autónoma de Galicia, queremos tamén preciso coñecer os proxectos a executar no territorio por parte da Administración Xeral do Estado para poder coordinar e potenciar as citas actuacións. É esta unha cuestión de vital importancia, xa que nos medios de comunicación se foron anunciando actuacións estatais en Galicia que parecen non ter moita coherencia cos obxectivos do Fondo Next Generation. Dado que non se produciu ata o momento un cambio de postura no reparto dos fondos por parte do Ministerio de Transportes, é urgente solicitar unha reorientación e flexibilización dos fondos europeos na procura dunha maior equidade e equilibrio territorial. Por todo iso, por todo exposto, solicitase ao Pleno do Concello Lousame a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, facer chegar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a desconformidade e o malestar do Concello de Lousame por quedar fora do reparto de fondos europeos Next Generation no ámbito de mobilidade sostible. Rexeitar os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para o reparto dos fondos entre a Administración Autónoma e os Concellos de Galicia, por non ser equitativo cos fondos que se reserva ao Goberno de España e porque os criterios fixados polo propio Ministerio supoñen privar aos concellos con poboación inferior a 50.000 persoas de poder recibir investimentos con cargo a estes fondos europeos, excluindo así o 97,8% dos concellos galegos. Requerir ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana que informe á Xunta de Galicia e aos concellos dos proxectos que vai executar no seu territorio, que a día de hoxe desconhecemos, para poder coordinar e potenciar as actuacións e a súa coherencia cos fondos Next Generation. Instar ao Goberno de España e nomeadamente ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a negociar coa Xunta de Galicia e cos concellos unha reorientación e flexibilización dos criterios de reparto e dos prazos para a execución de ditos fondos, que permita o acceso aos mesmos en igualdade de condicións, dirixindo tamén cara aos concellos máis pequenos estes fondos destinados á recuperación e á reconstrucción fronte á pandemia para afondar na igualdade de oportunidades e avanzar na loita contra o despoboamento. Nos queríamos que nos emocionamos, estamos a favor, queríamos que nos incluíran, non? Nos queríamos tamén criticar. Nós estamos a favor da moción, outra vez se nos queda corta, porque estes fondos van ser repartir dunha forma oscurantil por parte do Goberno do Estado, totalmente, porque o presidente do Goberno é quen vai repartir eses fondos con os ministerios, non vai a ir ao Parlamento. Despois, non podemos mentir da xente, son os cartos que temos que devolver, senón nos dar mediante un préstamo bancario, e os 72.000 millóns que van vir para España, aquí para o noso territorio, para Galicia se viñan, as PACs, porque se nos corta en partidas, como é a PAC, que entón vamos a deixar de engano, son uns fondos que vai manexar, neste caso, o Partido Socialista de Madrid, e non o Partido Socialista, senón o presidente do Goberno, e que a nos xa vai en detrimento dos cartos que xa recibíamos de Europa. O noso voto vai ser favorable, obviamente, porque estamos de acordo. Xa vimos como durante a pandemia un real decreto lei botou abaixo toda a autonomía galega. Co cal, isto o único que fai os aspectos fondos é outra vez demostrar que se está optando por un sistema centralista dentro do Estado español. O noso voto vai ser favorable. Ben, comparte vostede ca compañeira o de incluirse ou facemos outros grupos ou incluímos os dous grupos e vostede vota a favor? Non, eu incluímo con vos. Ben, entón facemos esta moción igual que as outras. Xa non hai que... vamos a votar porque é o procedimento. Votos a favor? Agora pasamos a todos os preguntas. Nos vemos en varios decretos. Sí. Isto é o único que sei. Sí. Perdón. Vemos en varios decretos que hai unha empresa que Ethical Service for Animals, SL, que ten
Sí, concretamente, no decreto 306, no 404, hai varios, solamente para unha consulta, non máis. Que se supoño que esta empresa que se dedica a recoller os cans que deixan abandonados. Entendemos que hai unha barbaridade de cans abandonados. Bueno, hai dúas cuestións. Unha é o abandono, que é un servicio de recollida, pero depois é un servicio de mantenimento. Claro, eso tamén xa o vimos en alguna Claro, altura. que esa cuantía que vostede ve é elevada, a nos parece elevadísima, pero é unha das competencias que nos trasladaron aos concellos, por eso insistimos en que cando trasladen a P53 que nos manden recursos, que manden recursos á autonomía, nos pedimos o mesmo, que cando nos deleguen competencias calquera administración, a Xunta, o Estado, que nos manden ao mesmo tempo con que financiar, porque claro, os veciños chaman de que hai un animal solto, pero o que se supón é se é fácil de recoller, pois se recolle por parte dos servicios do Concello. Pero se hai que levar un lacero, hai que pagar un lacero. Despois hai que leválo a protectora, e a protectora pasa a manutención e todos os cuidados que se fan, o sea, que son 400 e pico de euros por can. Sí, xa habíamos falado por nos anteriores, pero bueno, que nos chamaba a atención eso que hai un montón. A nós tamén, que o nome da empresa que non foi supuxo para España porque non me acordo de cal era, pero o tema sí porque cada vez que chega a factura, pois desde intervención hasta son alcaldesa, os temas económicos son competencia, decimos con isto que non se pode. E despois tamén trasladanos un veciño, nos queda de interesa corraxar, tocámoslo en dous plenos, de unha línea de alta tensión que pasaba por Cerquides. Temos concretamente un veciño que nos quere, que nos pregunta de novo se hai algo desto, porque consta de que sí. Bueno, mire, para alimentar eólicos, Senón a línea de alta tensión, que habíamos falado. non, que paráramos outra vez era outra cousa. Era unha línea que atravesaba todo o territorio e que non se Concello se fixe unha alegación dicindo que ese proxecto debeu cometer unha outra reunión que debeu ser feito, ser elaborado antes de que este feita a subestación eléctrica porque non conta con a arena ten prevista, entón ten que ir a outra subestación, noutro punto que atravesa todo o noso concello. Se lle alegou que xa había outro punto, que non hai por que atravesar o territorio, que lle queda esa ali ao lado, porque ven de Negreira, e entón non se atravesaría ata outro punto. De todos xeitos, eu teño pedido unha entrevista no que teño toda a total documentación que foi chegando sobre os eólicos, sobre todas as instalacións deste tipo, porque incluso a veces non son eólicos, pero é alimentación para evacuación, o sea, é a liña de evacuación para esa enerxía producida e que sean outros concellos. Entón, todas esas dúbidas que temos neste momento, información que nos chega, queremos saber cal é verosímil e cal non é, para logo trasladarlo. Vou ir a reunión para a semana que ven, non sei se o xoves ou o venres, está por mirar a data, e logo lles informarei de todos os proxectos que chegaron aquí, cales non teñen fundamento, cales se están tramitando e cales non se van a tramitar. Galicia é un das comunidades, creo que non sei se é a única, que ten feito a planificación onde se pode, non se poden establecer os eólicos, ten zonas protegidas e tamén agora están incluso con algunhas máis formacións rochosas que teñen un nome específico a nivel natural en que tampouco se vai a poder establecer ali. Chegaron moitos porque chegaron hasta tramitas, pero de eso a que vayan a ser instalados, por iso que ollo ca alarma, porque ao mellor de se chegan 12, hai 2, vale? Entón eu quero saber cales son eses 2, se é que son, e logo trasladar a vostedes, non lle vou trasladar especulacións e ninguna outra cousa. Eso sí que xa o comentaron vostedes en outra reunión, e lles dixen que habíamos contestado que contestáramos facendo esa alegación dicindo que percibíamos que debían obviar que se construíra unha subestación eléctrica na Cocía de Lousame, en tal ubicación, en tal parcela, e que non era necesario atravesar todo o territorio, que non tiñen unha posibilidade de evacuar a enerxía moi preto do punto onde se xeneraba.
Outra cosa Dígalle ao veciño de Certides que tan pronto teñamos a información completa, ya trasladaremos a todos os veciños de Certides se iso é así. Vale. Outra E a vostede, cuestión, claro. queríamos saber si se van a facer actuacións, para limpiar as, a ver como me explico, para que se me entenda ben, as zonas, as fincas que están nos núcleos de poboación, que hai cantidad de veciños que non as teñen limpas por risco que isto conleva para os incendios e para todo o demás. É un tema que leva o concelleiro que por favor, pode tomar a palabra. O que estamos procedendo é a inspección. Temos 94 núcleos, o que supón desplacarse aos 24 para comprobar os feitos. O que supón desplacarse aos 24 para facer os feitos, para verlos. O organismo técnico de urbanismo non está disponible. É un traballo arduo, porque hai que inspeccionar as zonas e hai que depois facer un trámite burocrático que hai que comunicarlo a xente, porque os veciños, os propietarios dos terrenos teñen que notificarle conforme hai que dar os plazos para que se poden esas limpezas, proceder a unha segunda inspección se detecta que non se produce esa limpieza e iniciar os trámites pertinentes para hacerlo con Expediente sancionador. con multas coercitivas ou con comisión societaria. É un trámite longo, pero Sabes, está a facer. estamos. Temos poucos recursos, pero hai no que facer e hai que volcar toda a enerxía nese trámite, vale? Como ele está dicindo, se lle mandou a moita xente, cando se manda o primeiro aviso, esta é a realidade, se manda o aviso, hai xente que inmediatamente, e se non pode porque non lle fan, ven aquí e di, mira, xa avisei, vamos limpar, pero teño moito traballo, van vir nun mes, eso enténdese. Pero hai outra xente que pasa, e que incluso anima a veciños a non facelo. Eso tamén nos chega coñecemento dese tema. Que apurades vos moito, non limpedes, pois eso non é así, a nós tamén nos obriga ninguna lei, as leis están para cumpridas por todos. Entonces, o que vamos a facer é expediente sancionador. Isto ordenei xa fai tempo dende a alcaldía, e, bueno, hai departamentos que están saturados e que lles estamos dicindo pois que xa, porque o verán está aquí, non está sendo un verán como ten que ser, pero se o fora, hai xente que parte vive nunhas zonas que ao mellor ten ao lado a maleza que lle invade as súas propiedades. Ten todo o dereito a reclamar que esas zonas urbanas ou que son de uso agrario pois estén en condicións. Se o fan cada 2 anos, moitísimo menos traballo e nunca se chega a este tipo de situacións. Se se deixa durante 10, despois xa non hai que entrar a limpar que se limpe nun día, senón hai que meterse noutros gastos. Entón, eu creo que temos que comprometernos todos a que eso se cumpla e colaborar todos con as informacións que deamos aos veciños de que se está a facer e de que se vai a empezar con expediente sancionador a aqueles que non o limpen. Porque é injusto para os outros veciños que sí, cando lles chega a nota informativa do que teñen que facer, xa se preocupa ben e di, mira, bueno facer, pero vou tardar tanto tempo, non? Que aí xe é comprensivo. O que non se pode ser comprensivo é aquel que nin siquiera ven pasa olimpicamente desa comunicación. Por iso creo que hai que empezar de outro xeito. Non nota información, senón empezar en el principio de que hai que facer isto porque temos unha ordenanza que di isto, porque para temos ordenanza. Entón, comunicarlo e empezar desde aí, sin nota informativa, porque non dá resultado. Dan as persoas que xa son responsables, son cidadáns comprometidos, e saben que teñen que facer. A veces, con xente que lle exposta un esforzo importante facelo, pero saben que ten que ser así. Solamente facer un comentario, por exemplo, hoxe, en a lei 45, ratificacións. Se é un traballo continuo, son bastantes plazos, hoxe 45. Depois encontramos coa problemática de moita xente que si quere facer as cortas e encontres con problemas cas líneas de telefónica e cas líneas de Fenosa. Entonces, pero refiro a núcleos de población, o sea, os núcleos... Si dentro do núcleo, cando hai que facer cortas, que aí tamén encontramos como arbolado dentro dos núcleos, hai xente que ten dificultades para realizar os seus labores. Aí temos que facer un trámite desde aquí, solicitar de Fenosa, e Fenosa está, como sempre, en liña, que a súa actual retrasándose. Cando é un tenido municipal, sí, que cando é un público se instantáneo. Chamamos a Corpa de Mantemento, concordan un día,
e baixano. Cando falamos de outras entidades que teñen moito máis solvencia técnica e económica que pode ter o Concello de Lousame, pois hai que esperar algún en concreto, corríxame, tendo que ver se considera, algún en concreto se leva esperando meses para o papel, para que veña a baixar esa liña. Habrá que facerlle do Concello un escrito en nome dos veciños e dicindo que están incumplindo por culpa deles e que trasladaremos así a administración competente, porque non hai outra maneira. Non sei que é de oído duro, non lle costa, non entende a primeira, entonces hai que trasladarle todo como hai que trasladar as cousas, por escrito. As palabras, de nada vale que ti traslades a oficina para as próximas, porque iso non é efectivo, ter que trasladar a donde tiñas que trasladar. A un ritmo de 45 por semana, ainda así non chega nada. Por semana non, pois. Sí, pero por semana, é todas os eventos. Sí, pero bueno. Quero decir que son moitísimas, o sea, o Concello xa sabe, vostede sabe como é o Concello, os núcleos de población que ten, a cada núcleo de población ten alrededor unha área urbana, así estamos. E o mesmo pasa cas franxas, que agora xa chegaron de administración superior as notificacións con nome previos, referentes catastrais, por exemplo, e vamos a remitir todos, o sea... Nas comunidades de montes, eso xa estaba, claro. Sí, nas comunidades de montes, sí. E algúns veciños tamén. Outros, non? O mismo que as parcelas. Nada máis. Nada, si me trouxera vostede o dato do que se recaudara dos recibos do lixo. Non. Vale. Solicitei, non? Pero non me solicito global, senón o que supuxo os atrasos e as incorporacións novas. Despois quería saber como iba o inventario de bens, si se avanzou nada nese tema. A ver, tivemos varias reunións arriba, agora que nos queda. Aquí hubo aprobación de unha aprobación inicial de outro inventario, non sei se algúns dos concelleiros que agora estaban, refírome nos grupos todos da corporación, se aprobou inicialmente e hubo 3 alegacións e quedou aí interrumpido hasta que nos se recupera. Entón, agora o que fixemos é de viais, edificios públicos, e temos o que falta agora, o que lle falta a empresa que está facendo é incorporar, que para iso vamos a ter unha reunión, unha reunión aquí para incorporar toda a documentación que temos, que é moita, temos notas simples, a secretaria o pudo comprobar, por unha resposta que tivemos que facer a outro organismo, moitísimas notas simples que xa está o traballo feito, co cual esas notas simples incorporalas, o sea, que as leve a empresa e que por aí incluía todos eses bens. Tamén, eu estou deseando que sabe, de verdad que non... Vostedes terán ganas de que iso este aprobado. Nós temos necesidade de que este aprobado. Necesidade cada vez que temos unha obra, cada vez que temos que solicitar algún proxecto, temos esa necesidade. E a veces incluso en algún conflicto veciñal. Entonces, eu estive nunha reunión a semana pasada, quedamos agora a programar unha reunión na que querían estar que a secretaria e comigo, e a partir de aí que lle estén falando coloquialmente a maior caña posible, a maior velocidade. Vale. Despois, non sei se vostede sabe como está o estado actual da balsa de la mina de San Fins, que esa non é unha filtración de auga pequena, que agora na comportada baixo, eso xa é un caudal de auga bastante considerable. Vaise a facer algo por parte do Concello para que a Xunta actúe de alguna forma, porque estamos ponendo en risco o traballo de milleiros de persoas nesta comarca, non só do Concello de Lousame, como esas balsas estoupen. O Concello de Lousame fixo en todo momento o que tiña que facer, me parece que o pleno da Diputación tamén, trasladar a todos o sea, que viñese un técnico experto a evaluar as condicións técnicas desas tres. Non vou avanzar máis, eu estive na presa, fai ainda pouco tempo, no río, por outras razóns. Non nada que ver ca mina, vostede sí estivo, pero eu foi pola ruta que limpamos, vostede sí que estivo recentemente. Cando iba a Madrid, ese mesmo día me dixeron que estaba vostede aí.
e sei que comprobou in situ o que sucedía. A auga estivo saindo sempre así, da igual. Eso ven allí, pero non Da igual, da igual. Eso é unha cousa menor. Trasladamos esa petición, volvemos a trasladar se quere, pero sei que están tratando ese tema. O sei seguro, recientemente. E o mellor, pois hai outras informacións con respecto a eso que non as teño superficiales, que eu hasta que comprobe que son certas non as vou a trasladar, pero que son positivas. Entonces, vamos a esperar. Eu nunca vou facer aquí comentarios que non teña contrastados para poder trasladarlos a vostedes, porque se non son rumores, e os rumores pois non nos levan a nada. Gustaríanos... E outra cousa que quero remarcar ante este tema, que todos os que estamos aquí, e falo por todos, e incluso por os que non son do meu grupo, temos o máximo interese, tanto como vostede, en non prexudicar a ningún sector económico. Por suposto, non prexudicar a ría. Todos os que estamos aquí. Todos, E que non se fala do eso en ningún momento, en ningún concello, porque Lousame nunca vai a ir en contra dunha iniciativa que cumpla, pero si vai a exigir que todas as que se instalen cumplan. E non temos nada contra nadie. Espero que tampouco ninguén teña nada contra nós, ni nos acuse de cousas de que Lousame non é responsable. Mantive sempre o mesmo discurso, públicamente. Pero é que... É que nese momento... Sí, pero eu teño unha reunión que con vostede. Entonces, digo isto porque quero remarcarlo aquí. E aparte xa non falo polo meu grupo, falo por todos os aquí representados, incluído vostede, que supoño que estará de acordo. Ninguén en Lousame, da corporación, ten ningún interés en perxudicar a ningún sector, un tan importante como é o que vostede se refería. Non temos ningún interés, ningún, todo o contrario. Estamos intentando mellorar todo aquilo que vai hacia eses cauces, na medida en que están nas nosas mans. Estamos facendo todo iso posible. En canto ás medidas que están tomando Augas de Galicia, todo sei que son o máis exigentes posibles e que se verán, por supoño que nos informarán en breve do que están a facer, do que decidiron. Vale, entonces, decirle eso, que quero que quede claro. Supoño que estarán de acordo os que están aquí, según o sentimento, de que temos que manifestar eso, porque a veces sois cousas que molestan. Non o digo por vostede, digo porque, digolle que aparte de isto que usted me recordou, eu acudo a outras reunións nas que teño que aclarar isto. Vale? Entón, quero deixalo clarín aquí públicamente. Cando tuvemos a reunión da Mancomunidade, non sei se vostede cambiou de opinión, porque ali na Asamblea o único que defendeu por parte deste pleno que a concesión me parecía elevada, estender o contrato, 5 anos, estamos falando 5 máis 2 que quedan, son 7, son bastante elevados. E quedouse ali tamén de que non saltara a prensa, que non estou botando vostede a culpa. Non, pero... Ao día siguiente xa a prensa xa sabe que se vai a enviar a concesión a Fomento, non dixeron a data, pero que se vai a enviar. Entón, queríamos saber si cambiara de opinión, si... Eu non sei se cambiou vostede. Eu caracterízome porque, se me equivoco, pido disculpas, porque me equivoco moitas veces, na miña vida diaria. Pido disculpas, e cando creo que non me equivoco, pois non as pido, sino que me manteño no que dixen nun principio. Vostede se tira de hemeroteca ou tira de vídeos que hai grabados en donde me preguntan a min por ese tema, vai a ver que o discurso sempre é o mesmo. Sempre. Vale? Con respecto á Mancomunidade. E vostede, o que si dixo, que, bueno, hai máis, estaba a señora González, que me sale o segundo apellido largo, porque Non me importa. porque González é máis internacional, non sabes? Entonces, perdone. Estaba aí, de verdade, que me sentíme hasta ben, porque resulta que vostede, na súa argumentación, calcou, que hasta dubidei se vostede o gravara, calcou exactamente a manifestación que fixera eu aquí o día anterior ao final dunha comisión informativa. Tal, gracias, porque vexo que vostede está de acordo comigo. Vostede o que ten que diferenciar, señor Anxo, e perdóneme que yo diga, ou non o fago con afán de molestar, senón de clarificar, porque non lle vou a decir ali, porque non me parece
parece violento para vostede, non? É dicir, eu cando estou na reunión da Mancomunidade son un membro desa xunta, non son